Outro día falaba de como quería introducir no canal a temática da saúde mental e hoxe precisamente vamos falar do trastorno obsesivo compulsivo, é dicer, do TOC. Mas antes de nada, eu son Neumático, no meu canal falamos sobre todo de literatura en galego, de música e do colectivo LGBTIQA. Se aínda non vos suscribestes, que saibades que é completamente gratis, ou 2 de cada 10 persoas que estades a ver este vídeo estades suscritas. E agora, se queredes apoiarme económicamente, tamén podedes facelo porque acabo de abrir un Patreon onde se vos inscrevedes tedes vantaxes exclusivas. Teño que comezar o vídeo agradecendo os miñes Patreons, o Son das Ideas, Pingando, Jon Amil, Guillerme, Hugo, o Astro Xavi e o Pantoxo. Mas antes dixen que íamos falar do TOC e aínda non expliquei que isto. O TOC, como o seu propio nome indica, é un trastorno de obsesións e compulsóns. E que quer dicer todo isto? Pois as obsesións son pensamentos intrusivos, indesexados, que non se poden controlar e que causan moito malestar. En resposta temos as compulsóns, aqueles comportamentos que a persoa que ten TOC realiza para sentirse un pouco mellor, para liberarse deses pensamentos intrusivos, desas obsesións. Para que entendades como se pode presentar, poñer algúns exemplos. É que unha persoa con TOC podería ser alguén que sinta a necesidade de verificar moitas veces todo o que fai porque senón vai acontecer algo horrível. Verificar sempre 5 veces o sair da casa que fechou ben con chave ou algo horrível vai acontecer. Tamén hai outros TOCs se cadra máis coñecidos como pode ser o TOC de limpeza. Sentir a necesidade de limpar todo aquilo que é tocado por algunha outra persoa porque senón vai haber un virus ou vai acontecer algo horrível tamén. Existen TOCs que fan referencia a ter que seguir sempre os mesmos padróns a hora de realizar as cousas, ter un número da sorte que pode ser o 3, entón ter que realizar sempre as cousas 3 veces. E todos estes comportamentos, aínda que se podan semellar ás cousas que as persoas que non temos TOC tamén facemos, nas persoas que si os teñen causan bastante sufrimento, son bastante disruptivos, causan dificultades, moitas veces impedenlles vivir a súa vida con certa normalidade ou o que consideramos normalidade. Depois desta pequena introdución para aclarar do que vamos falar hoxe, tamén teño que aclarar que eu nen son profesional destas cousas nen teño un TOC diagnosticado, así que vou deixar na caixa da descrición máis vídeos por se queredes aprender do tema de persoas que si saben realmente sobre isto. E por que vamos falar hoxe do TOC, aparte de por visibilizar a saúde mental? Pois porque, como sabedes, eu gosto moito de ler e de falar convosco de libros, entón hoxe vou traer precisamente libros que falan do TOC. Concretamente hoxe vamos falar dun libro individual e dunha saga de libros que por agora ten 4 exemplares, mas que vai acabar por ter 5. E antes de comezar con eses libros, pareceme importante resaltar que cousas teñen en común. Todos os libros que vou recomendar están disponíveis en galego, de diferentes partes do mundo. Neles aparecen personaxes con TOC cunha perspectiva moi sensibilizada, poden servirnos para coñecer máis deste trastorno e para desestigmatizalo. En ambos os casos non é o 100% das personaxes ter TOC, tamén teñen outras moitas características e son personaxes moi ricas. Ademais, tamén en ambos casos os personaxes con TOC teñen moito peso na historia e dentro desta temática da saúde mental ambas cuestionan o papel do amor romántico como cura. E por último, en ambas as historias existe representación LGBTIQA. O primeiro dos libros é Non penses nun elefante rosa, de Antía Yáñez, que acaba de sair publicado na editorial Xerais. A que cando digo que non penses nun elefante rosa, o primeiro que fas é pensar nel? E a que canto máis intentas non pensar nese elefante rosa, máis pensas nese elefante rosa? Pois isto precisamente, que ven reflectido no título, é unha metáfora para falar do trastorno obsesivo compulsivo. E que non podemos controlar o 100% o que pensamos e as persoas con TOC tampouco, mas nestas últimas isto levas a se obsesionar, o que falábamos antes das obsesións e as compulsións. Así, este libro ten como temática central o trastorno obsesivo compulsivo da protagonista, Aurora. E é tratado dun xeito moi sensibilizado porque a propia autora, Antía Yáñez, vive esta realidade. Tamén é certo que esta obra non é unha obra de autoficción, é dicer, ela non está a contar a súa vida, mas viver unha situación na túa propia pel sempre che dá unha perspectiva moi rica para contala. A parte, o libro tamén é moi útil para aprender sobre este trastorno, pois ten unha división moi pedagóxica. Parece dividido en 5 blocos e cada un dos blocos correspóndese a unha fase do pensamento dunha persoa con TOC. Os blocos son situación disparadora, obsesión, malestar, compulsión e alivio. E despois de ser indicado o título de cada bloco, tamén aparece unha pequena explicación de que significan cada unha destas fases. Tamén gostei moito de como Antía Yáñez reflicte o isolamento propio das persoas que non teñen unha boa saúde mental. Cando estamos mal, moitas veces o que buscamos é non preocupar o resto, non contarlle a ninguén o que nos acontece, e precisamente isolármonos fai parte do problema. O primeiro paso para mellorar é pedir axuda, contar con amizades, con especialistas. E con todo isto que acabamos de falar, poderíamos pensar que a novela é moi catastrofista, moi triste, mas non. É unha novela cargada de humor moi rápida, desas que colles, comezas a ler e non paras, e precisamente quita moito dramatismo alrededor destas situacións. Non ri do TOC, senón ri das situacións. Emprega o humor dun xeito liberador, desestigmatizante. Antía cría unha protagonista, Aurora, coa que é moi fácil conectar. É unha rapaza millennial que lee novelas eróticas que tampouco destacan
moitísimo e que ten drama romántico. Así, con esta construción de personaxe coa que tantas persoas se poden sentir identificadas, a autora consigue precisamente que vexamos a Aurora como alguén do noso día a día. Normaliza que estas cousas, que o TOC, por exemplo, é algo que tamén está no noso día a día, e a saúde mental non é algo que só hai que falar por redes, senón que tamén temos que visibilizala e luitar por ela nos nosos grupos de amizades. Con isto que dixen de que a protagonista non destaca, referíame a que a protagonista non ten o que entendemos por éxito vital de ser unha persoa moi recoñecida, con moito diñeiro, e así a tía luita contra esa idea de éxito vital, de estar por enriba do resto e da cultura do esforzo que tanto dano fai para a saúde mental. Por outra parte, tamén aparecen personaxes racializadas, LGBTIQA, feminidade en personaxes entendidas como homes, e toda esta representación tan necesaria tamén axuda a que deconstruamos algúns preconceitos en canto ao adultismo, en canto ao racismo. E dentro desta denuncia ou crítica social tamén existe un cuestionamento do machismo e do amor romántico como cura. Se o amor romántico non pode curar un catarro, tampouco pode curar, por exemplo, unha depresión. Por non liarme moito que vayades ler xa Non penses nun elefante rosa, hei de dicer tamén que, como é un libro que fala da saúde mental, escrito por unha autora da Galiza, tamén critica a esa situación que temos na sanidade pública. De todos os xeitos, tamén houve pequenos detalles no libro dos que non acabei de gostar ao 100%, mas como isto é unha recomendazón e non unha reseña, gardo para que a xente que os queirades ler podades ir ao meu Patreon a ler a reseña completa que fixen, que deixo a caixa na ligazón por se tedes curiosidade tamén desas partes máis negativas do libro, que xa vos digo, tampouco son tantísimas, senón non estaría a recomendalo. Outro libro que vou recomendar, ou a saga de libros que vou recomendar, é Heartstopper. Os pontos polos que podedes gustar desta serie de libros é porque é das miñas bandas deseñadas favoritas, é genial, é lindísima, é preciosa, é maravillosa, é a mellor. Agora, serio, vou vos falar un pouco dela e recomendarvos que a leades, porque aínda que acaba de sair unha serie en Netflix que é unha adaptación, hoxe non vamos falar da serie, porque a comparación da serie coa banda deseñada, os pontos dos que gostei, dos que non gostei tamén, todo iso vou non falar cunha persoa convidada, aínda non vou desvelar quen, nun outro vídeo que ides ver moi cedo no meu canal. Mas antes de nada, para as persoas que non coñezades de que vai todo isto, por que recomendo tanto e gosto tanto de Heartstopper? En primeiro lugar, como dixen antes, é unha banda deseñada, que temos que reivindicar máis o xénero da banda deseñada, mas é que máis alo diso, é unha banda deseñada cun estilo moi simple, moi lindo, un deseño moi limpo que consegue meterte de cheo na historia e transmitir moitísimo con moi poucos trazos. E o propio estilo de debuxo axuda co estilo da historia, pois é unha historia moi linda tamén. É unha historia que se sente como un abrazo, moito tempo do que estás a lela estás cun sorriso tonto. É deses libros en que queres ficar a viver. Tamén é unha historia accesível para público xuvenil, o que fai que sexa máis fácil de ler, aínda que non teñas hábito lector. Mas de que trata? Poderíamos definila de xeito moi simplificado como unha historia de amor adolescente que vai moi aos poucos, en que respectar os tempos é moi importante e que é moi inocente e, xa digo, lindísima. Dentro desta historia de amor e das outras historias que se van construindo ao redor dela, temos representación lésbica, gay, bisexual, racializada, trans. É unha representación moi ben construída e moi orgánica. As personaxes que son, por exemplo, bisexuais non só existen sendo bisexuais. As súas historias teñen máis profundidade e máis importancia do que simplemente esa ferramenta, esa etiqueta. E o máis importante é que esa representación tamén é linda e é feliz. Está escrita con coñecimento. Precisamos historias de personaxes que saian do que consideramos normal, que tamén sexan felices. E a propia banda deseñada non idealiza, non é un mundo onde non exista a homofobia, por exemplo, mas sí que demostra que dentro diso tamén podes ser feliz e tamén podes encontrar os teus espazos, e tamén é lindo ser LGBT, por exemplo. Se falamos das personaxes, temos que comentar de xeito obrigado que son personaxes moi ben construídas. Personaxes que polo xeral só tes como dúas opcións con elas, ou identificarte moitísimo ou querelas moitísimo. E dentro desas personaxes e das súas relazóns, o cómic tamén fala da importancia de rodearte de xente que te queira como tú és, da importancia das amizades, as redes de afecto, e dentro diso da parte negativa de moitas veces a presión por encaixar no grupo e as dinámicas que se poden dar, por exemplo, de masculinidade tóxica en grupos de rapaces. Outro dos temas que se tratan e con moitísimo acerto é a saída do armario. E por que digo con moitísimo acerto? Pois porque se retrata como un proceso. Insístese moitísimo na historia e búscase moito reflectir que cada quen ten o seu tempo de sair do armario. Cada quen ten os seus tempos de se ir descobrindo, de ir contando, e tamén se reflicte como non é bo presionar
presionar a alguén para que saia do armario, porque tú non lle debes explicazóns a ninguén sobre quen és. Que tamén son tratados temas como a violencia sexual, o bullying, e como todo iso nos afecta e vai deixando aos poucos un pouso en nós. De novo, todo isto coa máis absoluta das sensibilidades e dun xeito que non é moi violento. De facto, o propio autor ao comezo de cada tomo pon uns trigger warnings. Avisos de que en algúns tomos se fala un pouco do bullying, das autolesións, da violencia sexual. Por se algunha persoa é moi sensível con respecto a estes temas ou viviu algunha situación próxima e non quere revivila mentres lee un libro, saiba que iso vai estar aí e poder tomar a decisión de se ler o libro ou non, sendo consciente e podendo evitar esas cousas que lle poden ser traumáticas. E como dixen ao comezo, eu relacionaba estas dúas obras principalmente polo TOC, o trastorno obsesivo compulsivo. Ben, aquí o TOC non é tan central como na obra de Antía, mas sí que é certo que aparece dentro dunha das personaxes principais. A saúde mental tamén é un tema fundamental. Fala dos trastornos de conduta alimentaria e concretamente en homes. Fala tamén do trastorno obsesivo compulsivo, como dixen, e doutra temática que é fundamental visibilizar porque é un problema moi grande entre a xente adolescente, as autolesións. Mas como xa adiantei antes, non cai no drama. É unha banda deseñada chea de luz, de esperanza, de tentar mostrar que as cousas tamén poden ser lindas e poden mellorar. Só busca que empatices con estas situacións e a través de empatizar deixar ver que tamén poden existir apoios, tamén existe esperanza. Por último, de novo nesta historia tamén aparece a reivindicazón de que o amor romántico non cura. E reflíctese moi ben porque en todo momento se dá a mensaxe de que a persoa da que estás namorade pode ser un apoio moi importante para ti, mas nunca pode depender dela a túa recuperación. Gostei moito de como reivindica esa necesidade de contactar con especialistas e de falalo con persoas que realmente te poidan axudar. Ainda que estes 4 libros, que van ser 5, lembremos, non están traducidos ao galego da RAC, sí que é certo que podemos encontrar as súas versións traducidas ao galego do Brasil. Estaría genial termos as traducións tamén no galego da Real Academia Galega, e se algunha editorial traducise esta historia, eu estaría xa desde o primeiro día na libraría para conseguir todos os tomos e telos na miña casa, mas mentres non existe esa opción, sí que podemos optar a esa tradución ao galego do Brasil, portugués do Brasil, e é a que nos pode ser máis próxima e a que xa existe. De todos os xeitos, por se tedes interese, as historias orixinais foron escritas en inglés. O vídeo de hoxe chégate aquí, porque tampouco quero liarme moito máis recomendando estes libros e que se xades vos que vaiades lelo e se queredes podedes darme a vosa opinión nos comentarios. Como xa adiantei antes, vou facer un vídeo comentando a serie de Heartstopper con unha persoa convidada misteriosa e como dixen antes, se tedes máis curiosidade por Non penses nun elefante rosa de Antía Yáñez, no meu Patreon tedes unha reseña en que falo máis en profundidade con fragmentos do libro e tamén con algunha parte negativa, algunha pequena crítica. Deixo un círculo por aquí porque como dixen antes podedes suscribirvos ao meu canal que é completamente gratis. Tamén deixo por aquí outros vídeos que poden ser do voso interese e se queredes saber máis de algo do que estiven falando deixo tamén recursos na caixa da descrición e o dito, obrigades se chegastes até aquí, un saúdo e até a próxima.